En el Bloque Nacionalista Galego están muy satisfechos con la campaña, al igual que el resto de fuerzas políticas han tenido que adaptarse a las nuevas condiciones que marcó la pandemia. Desde BNG queremos hacer un chamamento a movilización, a que todas as persoas de Ourense acudan ás urnas a votar, porque o que decidamos o próximo domingo vai ser determinante para ver como saímos desta e se temos pois, unha saída xusta a esta crise do coronavirus. Especialmente facemos unha apelación a toda esa xente moza, comprometida, rebelde, que estamos vendo que somos capaces de sumar nos nosos actos en esta campaña electoral. É fundamental o que esa mocidade ten que decidir e por iso é fundamental que acudan a votar este próximo 12 de xullo. Presas insiste en que no puede quedar ningún voto en el camino. Por iso apelamos a que todas as persoas que pensan que Ourense merece máis e que Galiza merece un cambio, concentren a súa opción na papeleta do BNG. Concentrando o voto no BNG conseguiremos incrementar e transmitir ás urnas esa corrente de simpatía que estamos percibindo e conseguiremos que Ourense sexa determinante para o cambio político que temos que construir a partir do 13 de xullo.